conselleiros contentos, clientes tamén, porque se está vivindo un dos mellores momentos dos mercados do peixe. Hai abundancia. É verdad, Laura, que hai moito peixe agora? Hombre, claro que sí, sí. Por que? Porque hai bastante de que parou de chover, hai moito mellor tempo, está entrando bastante peixe de Portugal, das lonxiñas pequeniñas de por aquí. A usted que lle parece? Mir pai. Non lo sé, porque yo cuando veño nin lle miro o precio. Iso, digo, me gusta este e asunto concluído. Sí, señora. Están baixando un pelín os precios con este nivel de abundancia? Sí. A merluza, por exemplo, estamos en unha caída de 3 euros, o abadeso de 4 ou 5. Sí. O rapante, 3, 4 euriños tamén por debaixo. Claro. Que che parecen os precios que hai por aquí? Porque mira, merluza 5,99. No, precio eu veño porque teño precios asequibles, si non viña, Ah, eso é verdad. Porque a mijiño sí, pero a vaquiño por o que vale. Pois ahora mismo temos a merluza, por exemplo, que ahora está a 5,99. Esta merluza antes estaba sobre 10,99, 11,99, o sea, baixou 5 ou 6 euriños. Ten días, a merluza estuvo moi cara, ahora está máis arreglada. Logo temos o rapante, por exemplo, que está a 7,99. Rapante que fai 2 semanas, 3 tamén estaba a 12 euros, 12, 13 euros. Que che parecen os precios estes días logo? Baixaron, entonces é un pouco... Sí, nota. Abadeso de 3, 4 kilos, que está a 8,99, tamén andaba sobre 12,99, 13,99. Porque claro, Laura, estamos ás portas da Semana Santa. Eu non sei se esta boa racha de precios vai cambiar cando veñen os días festivos. É que a verdade non o sei, aparte a xente ten o medo da gasolina e tal, creen que vai subir todo, entón están aprovechando. Entonces, que facemos? Enchemos o congelador por si ven a guerra. Está levando usted para congelar por si acaso despois suben os precios ou non? No. Non lle importa. Sí, pero bueno, aquí sempre suelen tener buenos precios, así que Non é o teu caso, tú non congelas nunca. muy pocas veces. Por ahora non, pero a ver, non hai que ser moi listo para saber que en breves vai empezar a afectar, está claro. Esperemos que non, pero... Pois, home, xa que están tan ben de precio, terei que aproveitar e levar eu algúns. Laura, ponme aí 5 rapantiños, veña. Veña, vai, así dos máis gordiños, vale? Veña, que teñen boa pinta. Sí, porque eres ti. Pois coño, porque eres ti. Bueno, non sei. Bueno, mirade para aí porque o gran salvador das confrarías de Redondela. O choco estalles permitindo sobrevivir aos mariñeiros nun momento no que os bancos marisqueiros están pechados e o marisqueo de aflote é escaso por mor dos temporais. E o choco segue aí, aínda que de xeito irregular. Non hai cupos, o máximo de aparellos por barco, 10 trasmallos e 100 nasas, e algúns días pois collen 50 kilos, outros 5 kilos ou outros nada. Pero é o que lles queda, xa que se non fora polo choco, non saben como se ían a buscar a vida. Hoxe estivemos ali en Redondela a chegada dun barco. Para a confraría de San Xoán está sendo complicado este tempo por mor de que marisqueo pouco hai. Sí, marisqueo hai pouco. O pouco que había con todos estes temporales morreu todo e... Que neste momento que nos está dando pouco a vida é o choco. Cantos barcos saides agora ao choco aquí en Redondela? Sobre uns 20 barcos. Andamos sobre casi medio ano marisqueo, medio ano choco. Estamos temblando a ver que nos espera po ano. Non temos moitas expectativas de que haya moito marisqueo. Cando se vai ao choco? Os que son os trasmallos van desde 1 de febreiro hasta o 30 de junio. E os que vamos ás nasas podemos ir desde noviembre, pero normalmente sempre empezamos en xaneiro. Que significa agora mesmo para vos, para esta confraría, que haxa choco? Home, é o sustento da cofradía. Podes ao mellor coller 5 kilos, un pouco 40 ou 50 ou nada, depende. Todo depende. Onte, canto colleches? Onte 30 kilos. Joder, porque o choco temos unha veda e non podemos estar tampouco todo o ano. Nin o hai todo o ano, tampouco. Febrero hasta o 15 de julio. Temos 15 días máis aí para sacar as nasas e para tal. Tendrá que ter un mínimo de... para defender de 20 kilos ou algo máis, diarios. Que non se fan todos os días, pero bueno. Canto colleches hoxe? 17 kilos calculo que andará por aí. Juan, e tedes un máximo de kilos que podes coller de choco? No, temos un máximo de aparellos. Si temos suerte pescamos máis, mellor, pero no, máximo non hai. Cal é o máximo de aparellos que podes empregar? Desaparellos,
por barco e persona, despois se ven máis son 15, se van 2. Nasa son 100. Suele entrar o choco mediano grandeiro a principio da campaña. Despois, conforme vai pasando a campaña, vai menguando o tamaño, porque xa é o choco que nace aquí. Ti vas ao choco, pero hai xente que forma parte da confraría que non teñen este salvavidas. Non, hai xente que se dedica só ao marisqueo e non van a outras artes, só van ao marisqueo. Eses ainda están máis perjudicados. O choco agora mesmo é o principal sustento que temos. Ao ter o marisqueo a pé cerrado e a flote escaso, estamos aguantando co choco. A cofradía agora mesmo está sobrevivindo coa campaña do choco.